Bueno, boas noites a todos os asistentes. Moitas gracias por virdes a este acto. Un acto que ten que pelexar contra todo, contra as circunstancias do tempo, as programacións varias, os servenres, pero como comentábamos aquí hai ben pouco, non interesa tanto a cantidade, senón a calidade do público, entre os cales contamos, por certo, para aproveitar aquí a felicitar o premio que conseguiu nos relatos o noso compañeiro. Así, un pequeno comité, voz baixiña, noraboa, un orgullo para o Concello de Bueu ter literatos premiados e recoñecidos. Ben, eu quero en primeiro lugar agradecer a Xulio e a Fundación Plácido Castro que escollese o Concello de Bueu para celebrar a súa conferencia anual de homenaxe a este insigne home. Eu creo que insigne é, por desgracia, todavía non tan coñecido como outros que quizás teñen iguais méritos. E, bueno, darnos a oportunidade, por unha parte, de conocer a existencia da Fundación que trata de difundir un pouco o recordo e a labor feita por Plácido Castro e, por outra parte, ofrecernos a posibilidade de disfrutar dunha conferencia a cargo de Uxío, un historiador tamén recoñecido, que nos dará probablemente unha boa visión sobre unha cuestión que evidentemente atinxe a Bueu, que é a relación que houbo entre Plácido Castro e Xoán Carballeira, que foron coetáneos e tiveron a súa relación na cal había opinións diferentes e algunhas converxentes, supoño, e que ademais son moi acaídas para ver o que está pasando hoxe. Non sei se ao final salirá a típica frase da historia se repite, pero bueno, nos desvelará Uxío probablemente en que consisteu esa relación e que hai de extrapolable aos días de hoxe. Nada máis, agradecer de novo e finalmente, para que quede claro e constante, o agradecemento do Concello de Bueu porque hoxe a Fundación Plácido Castro este aquí celebrando a súa conferencia anual. Gracias aos dous. Doulle a palabra a Xulo. Pois moi boas noites a todos e a todas. Moitas gracias por vir. E moitas grazas tamén ao Concello de Bueu por apoiar a realización desta conferencia anual nesta localidade, non? Para nós é moi importante que a figura de Plácido Castro se divulgue o máximo posible en todas as vilas de Galicia e por iso levamos anos celebrando esta conferencia que ten recorrido xa bastantes lugares. Vamos na 17ª edición e creo que nunca se repetiu o lugar de celebración. E con ela a Fundación, que está integrada por 3 concellos, os concellos de Corcubión, que é onde naceu Plácido, o concello de Vilagarcía, onde traballou durante algúns anos ao regresar do Reino Unido, onde estivo traballando na BBC, e tamén o Concello de Cambados, onde está enterrado e onde casou, a Asociación de Traductores EUIGADI. Coa conferencia, digo, a Fundación o que pretende basicamente son 3 cousas. A primeira é profundizar nalgún aspecto da vida, da obra, do pensamento de Plácido Castro. Hai moitos aspectos da súa vida que son moi interesantes e, de feito, tampouco repetimos tema. Ao longo destes 17 anos temos falado nestas conferencias de multitude de cousas, desde a problemática de Irlanda, o sistema de relacións internacionais, a situación da traducción en Galicia, a poesía de Plácido, as relacións de Galicia con Europa,
en fin, multitude de asuntos que teñen que ver pois, con múltiples aspectos da nosa identidade. Non? Unha segunda cuestión que pretendemos con esta conferencia é chamar a atención da sociedade galega sobre a propia figura de Plácido, que, como moi ben decías, é unha figura moi descoñecida, a pesar de que efectivamente tivo un papel nuns anos determinados moi importante para o galeguismo. Non? El, de feito, participou desde o primeiro momento non só nas Irmandades da Fala, senón tamén no propio Partido Galeguista, e foi un dos membros do seu consello directivo desde o momento inicial. Non? E foi, sobre todo, a voz que universalizou a Galicia con aquela participación en 1933 no Congreso de Nacionalidades Europeas en Berna, onde Galicia foi recoñecida como unha nacionalidade. Non? E creo que eso é un feito histórico dunha magnitude e dunha trascendencia moi importante para o noso país, que tamén, desgraciadamente, pasa moi desapercibido e é algo que nos queremos poñer en valor e vímoslo intentando desde hai algúns anos. Non? E un terceiro elemento que nos preocupa tamén e que está presente no espírito, na iniciativa destas conferencias, é tratar de chamar a atención sobre a necesidade de que a sociedade galega mire un pouco para atrás, non? Que recuperemos a nosa historia, porque non é só o problema de Plácido, non é o problema de Xoán Carballeira, é que temos un montón de xente moi valiosa que fixo moito por este país, que se comprometeu moitísimo, que deu a súa vida e que é totalmente ignorada, esquecida, incluso por aqueles que simpatizamos ou que militamos de moi diferente forma no seu ideario. Non queda aí un traballo inxente por facer, e o gallá que as novas xeracións de historiadores vayan máis alá de Castelao, de Bóveda, de Otero Pedrallo e de tantos outros que fixeron tanto, e prestemos cada vez máis atención a esa segunda liña que tamén desempeñou un papel clave en determinados momentos que deron moito polo país e que, sin embargo, son inmensos descoñecidos para a maioría da nosa sociedade. Non? Estas conferencias sirven sobre todo para eso, non? Para tratar de que a figura de Plácido sexa máis coñecida, para que todos saibamos máis de Plácido e para que tamén as persoas que participan como relatores desas conferencias se interesen como investigadores pola propia figura de Plácido. Non? Como relatores aquí tivemos pois, a Pérez Barreiro, a Ramón Lugrís, a Villares, a Valentín Arias, a Álvarez Pousa, e hoxe temos a sorte de contar con Uxío Bregán Diego Ezequiel, que seguramente moitos coñecedes xa, porque é un historiador que está moi presente nos medios coa súa obra e nos debates do nacionalismo e da historia do nacionalismo. Ele é unha persona que é profesor na Universidade da Coruña, doutor en Historia pola Universidade de Barcelona, realizou estancias de investigación en Cuba, Argentina e Uruguai, é director da revista Murguía e presidente da Fundación Alexandre Bóveda, e ten escritos varios libros, un deles que supoño que moitos de vos coñeceredes, que é o último que presentou, que é o de Nacionalismo Galego, Alén e Aquí en Mar, Desarticulación, Resistencia e Rearticulación. Non? Agora mesmo está preparando un libro sobre as Irmandades da Fala. Non? É unha sorte para nós poder contar con el, e seguro que o que nos poida contar dos vínculos entre Plácido e Xoán Carballeira será de moito interese para nós e para coñecer un pouquiño máis da figura de ambos os dous. Moitas grazas a todos. Boa tarde a todas e todos os que estades aquí, efectivamente público selecto, como ben se indicaba con anterioridade. Efectivamente, para min é un enorme prazer estar hoxe aquí, por estar con vostedes, por estar con cada unha e cada un de vos e, se mo permiten, particularmente por ter sido chamado para estar nun concello para min especialmente querido por diversos motivos, como debo eu, pola Fundación Plácido Castro. Pola Fundación Plácido Castro, primeiro, porque quen me chama é un amigo, polo menos eu considero amigo, que é Xulio Ríos, un incansável batallador, militante, activista por o noso país, que non é pouco, co que significa todo iso. E
por outra banda, que sexa unha fundación como a Plácido Castro, irmá da que eu presido, que é a Fundación Alexandre Bóveda, pois é duplo prazer, non? Como ben decía, ben de comentar o propio Xulio Ríos, pois efectivamente a nosa historia, sendo extremadamente rica, é ben pouco coñecida, e particularmente pouco coñecida, e nese sentido hai que facer crítica como país, como colectivo, como grupo humano diferenciado, como galegos e galegas, principalmente por aqueles e aquelas que máis tiñan que coñecela, que somos nós, as galegas e os galegos. A mí non me preocuparía tanto que a nosa historia non fora especialmente coñecida en África ou en Centro Europa, ainda que me interesaría que obviamente se coñecera, pero non me preocuparía tanto diso como do feito que efectivamente aquí na propia Galiza non se coñeza. E non vale do meu punto de vista, e o digo así a modo introductorio, nos tempos que corren, ademais, neste século XXI, con esta idea de que desde España efectivamente se prima a historia de Castela e o que é o constructo histórico que coñecemos como tal, como España, e que efectivamente no currículum escolar impera fundamentalmente todo aquilo referido á historia allea. Bueno, isto está claro, isto non merece discusión algunha. A cuestión é que facemos nós por coñecernos, por recoñecernos, por valorizarnos e valorizar, digamos, todo o que efectivamente aconteceu ao longo dos séculos até chegarmos até a situación actual, até o punto histórico no que nos atopamos, onde tamén temos responsabilidade en que o país sexa o que é e como é. Aquí non vale, nesa orde de cousas, culpabilizar as outras e os outros. É dicir, nós temos unha responsabilidade, e nesto tamén. Non é, hoxe por hoxe, unha actividade perseguida, ilegal, ir unha librería, que hoxe, afortunadamente, con normalidade se pode ir, e mercar un libro en galego e sobre o noso país, sobre a historia do noso país, sobre a lingua, sobre a literatura, etc. Co cal, pois, sinceramente, tampouco deberá de ser moi meritorio coñecer mínimamente a historia do país e, insisto, infelizmente, lamentablemente, apenas nos coñecemos e apenas nos recoñecemos porque, efectivamente, non temos esa inquedanza por o coñecemento do propio. Que efectivamente hai un proceso histórico que xoga na nosa contra de aleccionar a este país e esta nación durante xeracións en favor do foráneo e en contra do propio, eso é sabido. Pero igual que hoxe vos estades aquí e determinastes estar aquí, seguramente moitas e outros podían ter determinado estar aquí e non están, e determinaron estar noutros lugares. Quen di isto, di a hora de entrar nunha librería a hora de determinar mercar un libro en español e sobre a historia de España, por poñer un caso. Ou mesmo xa non de historia, senón eses relatos de ciencia ficción que escreven algúns que se din historiadores, sobre todo desde la Villa e Corte, por certo, onde eu nacín, alá en Madrid, que efectivamente nos falan das glorias de la historia, efectivamente, pues desde el Cid Campeador até, bueno, pues outras figuras, xa digo, por veces quase de ciencia ficción, para dar conta desa grande nación que a que construe un Estado, de aí aquelo de Estado español, que non galego, do que nos facemos parte. Bueno, a respeito disto garda unha relación directa, o que efectivamente eu hoxe aquí traio para falar. E teño que dicir en todo caso o seguinte, que o traballo no seu conxunto que a min se me pide desde a Fundación Plácido Castro para desenvolver esta 17ª conferencia anual Plácido Castro vai poder ser lido como traballo da mão da propia Fundación en breve, de tal modo que eu aquí non vou ir de maneira pormenorizada a todos os puntos que trato nese texto, non? Entre outras cousas, para que ese texto teña para vostedes, para vos, algún tipo de interese, non? Porque senón é, efectivamente, ler o xa escoitado e probablemente non tivera maior interese. O que máis me interesa, se me permiten, e se me permitides, para o caso agora que nos ocupa e nestes poucos minutos onde desenvolveremos esta breve conferencia, é justamente tratar as dúas figuras, a de Plácido Castro e efectivamente a de Xoán Carballeira, alcalde noutrora republicano nacionalista daqui de Bueu, no seu tempo, e sobre todo que isto nos sirva de pretexto para falar dese seu propio tempo. E ese seu propio tempo, tamén se me permitides, se me permiten, na práctica é justamente o que dá lugar ao nacemento das Irmandades da Fala. Digo pretexto porque, claro, un ano pasa rápido, son apenas 12 meses, parece que comezamos onte e xa vai o primeiro mes, co cal de 12 nos quedan 11 meses. Entre vacacións aquí, vacacións acolá,
O ano estrito senso se nos marcha e aos 12 meses realmente non chega. E eu penso que tiña que haber máis de 12 meses para lembrarmos o que foi xustamente hai 100 anos a creación das Irmandades da Fala. Organización patriótica, nacionalista, galeguista, que efectivamente procurou unha serie de cuestións nas que vamos entrar agora e que forman parte dos debates do tempo de Plácido Castro e de Xoán Carballeira, e que son efectivamente de viva actualidade, ou que están de viva actualidade. Particularmente vamos centrar esta conferencia alrededor da autoorganización, algo no que creían firmemente tanto Plácido Castro como Xoán Carballeira, de tal modo que, sin acreditar ambos, e houbo debate, e falaremos disto, nesta cuestión, pois non estarían efectivamente integrados na etapa última das Irmandades da Fala, a partir da segunda metade dos anos 20. Entón, vamos facer un pequeno repaso, viaxando 100 anos atrás, vermos efectivamente cal é o ponto de partida para que efectivamente nazan as Irmandades da Fala, é dicir, a organización pola que van fichar ambas personaxes, ambos persoeiros aquí referidos, e que vai ser o inicio dunha militancia patriótica, dunha militancia nacionalista, tanto de Plácido Castro como Xoán Carballeira, que efectivamente tería dado lugar a moitos outros episodios, aparte do que sería a organización que lle toma o relevo ás propias Irmandades da Fala a partir de decembro do 31, mas que no caso concretamente de Xoán Carballeira, no 37, se vería abruptamente interrumpida esa militancia, ese compromiso, por ser efectivamente, como ben saben, asasinado, verdade? E no caso de Plácido Castro, non asasinado, pero si en todo caso inhabilitado, previo xuizo, desterrado, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, situados aí, efectivamente, temos que lembrar que Plácido Castro, a figura que dá nome á fundación que hoxe aquí nos convoca xunto ao Concello de Bueu, nacía en Corcubión o 25 de xaneiro do 1902. Logo de se trasladar a Glasgow, concretamente á altura do 1908, alá en Escocia, comezaría os seus estudos. E justamente por aquela mesma data, no 1902, nacía Xoán Carballeira, Xosé Francisco Gómez de la Cueva, que nacera justamente, insisto, naquel ano, 1902, unha casualidade coa que me atopei, porque obviamente as dúas datas non as tiña presentes no meu machín, pero que efectivamente aquí son unidas, digamos, traemos a colación dúas figuras que foron unidas en canto nacimento se refire naquel 1902, e neste caso Xoán Carballeira nacía en Vigo, mais a súa familia de inmediato se trasladaría justamente a Castredo Balado, aquí en Bueu, onde de aí en diante efectivamente estaría ligado, non? O propio Xoán Carballeira e a súa figura e o seu axir. Ambas figuras están unidas particularmente pola súa querencia, polo seu amor ao país. No caso de Plácido Castro, non sei se ten máis ou menos mérito, eu coñezo ben iso por ter nacido en Madrid, eu vivo aquí desde o ano 92, fillo de nacionalista tamén, dai o meu nome, e iso non sei se é máis ou menos meritorio, pero é verdade que Plácido Castro quere e comeza a militar en favor do noso país desde xustamente Escocia, non desde aquí, desde a Galiza. No caso de Xoán Carballeira estamos falando dunha querencia e dunha militancia en favor do país desde a propia terra até que é efectivamente asasinado, non? Digo, a maiores observamos como ambas figuras van ser especialmente pródigas no que é referido á escrita xornalística, de tal maneira que, concretamente, para o caso de Xoán Carballeira, ni máis ni menos estamos falando dun xornalista profesional que pasa efectivamente por diversos medios, destacando principalmente El Pueblo Gallego, pero non só, o caso de Céltiga, etcétera, ou Galicia, e que efectivamente vai a partir de mediados dos anos 20 xa profesionalizarse na materia. No caso de Plácido Castro estamos diante dun galego expatriado, hai que decirlo así, a min o termo este de inmigración non me gusta e os seus derivados, un emigrante, bueno, eso nos fala en todo caso dunha persoa que se desloca dun espazo a outro, pero a cuestión é o porqué
disto, non? E entón podemos falar longo e tendido, e eu prefiro, en todo caso, o termo expatriado, non? E expatriación. Efectivamente, Plácido Castro, por motivos laborais vinculados concretamente, como sabedes, ao seu pai, pois efectivamente acaba marchando a Glasgow. Seguramente, se lle ofertara, digamos, un posto de traballo, unha responsabilidade semellante a que podía ter efectivamente en Escocia, o pai de Plácido Castro non tería marchado aquí. Entón, bueno, situación de dependencia, situación colonial, histórica do noso país, efectivamente ten moito a ver con este tipo de mobilidades, diríamos, non? Ben, este conceito, o conceito colonia, a situación colonial da Galiza, non é tanto que tamén un termo que eu aquí insira, non? Extemporaneamente, senón que, e de maneira, digamos, políticamente calculada, no meu caso, político-ideolóxica, diríamos mellor, non? Senón que, efectivamente, o traio aquí a colación en canto que o propio Plácido Castro, en diversos artigos, se refire efectivamente a Galiza como colonia. O termo e a análise científica, digamos, do noso país, que dá lugar a entender que somos, efectivamente, unha colonia, pois, efectivamente, non é cousa dos anos 60, non é cousa dos anos 70, mesmo non é de Castelao, estrito senso, e do seu Sempre en Galiza, editado no exilio bonaerense, concretamente no 1944, senón que xa está presente o conceito, a partir, insisto, dunha análise rigurosa da realidade do noso país, digo, no vocabulario está presente e no discurso está presente do nacionalismo organizado neses primeiros anos e nesas dúas primeiras décadas do pasado século. E é nese sentido que atopamos en Plácido Castro un dos primeiros que efectivamente califica a situación da Galiza en relación a España, o que España estrito senso, pois efectivamente como colonial, non? No marco deste estado do que se dotou históricamente España, particularmente a partir do 1812, como saben, non? Isto de la Pepa, aquilo das Cortes de Cádiz e toda esta cosa. Ben, bueno, pois dito cal, aquel é o contexto, aquel, digamos, dos anos finais da primeira década do pasado 20, no que efectivamente irrumpen as que coñecemos como Irmandades da Fala. Organización, dicía, na que van converxer efectivamente ambas figuras, Plácido Castro e Xoán Carballeira. E como foi que aquilo efectivamente emerxeu na nosa historia? Como foi aquilo de que efectivamente as Irmandades da Fala como tal irromperan na nosa historia e deran lugar a esa casa común dos nacionalistas, dos galeguistas daquela altura? Bueno, primeiro, a partir dun debate que vai estar moi latente ao longo, en todo caso, de todo o primeiro terzo do pasado século e que efectivamente hoxe, como ben aseveraba Xulio Ríos e o concelleiro de Cultura de Bueu, pois efectivamente é unha cuestión tamén latente, un debate moi presente. A autoorganización. A autoorganización, claro, entendida a partir do que é o conceito nación. Galiza é unha nación, Galiza non é unha nación, porque claro, se efectivamente Galiza non é unha nación, se a Galiza é un apéndice, efectivamente, dunha outra realidade, nese marco ibérico-español, pois tampouco ten maior, digamos, necesidade de contar con ferramentas político-organizativas propias. E, efectivamente, ese debate se salda no primeiro terzo do século XX e xa desde finais da primeira década, entendendo que Galiza nación sí, e que, en consecuencia, necesita ferramentas político-organizativas de seu, de noso, diríamos, para, efectivamente, salvaguardar os intereses propios dese grupo humano diferenciado, desa nación, da Galiza como tal, como nación, para, efectivamente, en todas as instancias gubernamentais onde os intereses do país, efectivamente, estiveran sendo debatidos, e por sistema, por certo, atacados, caso do Parlamento español xa naquel tempo, pois esa ferramenta político-organizativa, en clave patriótica, en chave patriótica, e por certo sempre republicana, de maneira explícita, pois fixera valer esos intereses do país. E aí é onde debemos de entender que emerxen xustamente as Irmandades da Fala, aquelo dos amigos da Fala. Comezando con que cuestión? Hábil e intelixentemente cun elemento que vai estar moi presente no discurso de Plácido Castro e de Xoán Carballeira sistemáticamente en todos os seus artigos, conferencias, discursos, etc., que vai ser o idioma. O idioma como reflexo, diría incluso Antón Vilar Ponte, como alma do pobo.
como elemento diferencial e evidenciador do grupo humano diferenciado, é dicir, da Galiza como nación. E, efectivamente, ese é o común denominador. Ese é o elemento a partir do cal son chamados centos de galeguistas que se din, a súa vez, por vez primeira, na primeira asamblea galega, ou primeira asamblea nacionalista galega de novembro de 1918, nacionalistas, como eles decían, nacionalistas. E dicían máis, porque efectivamente a verba galeguismo e galeguistas e os seus derivados, pois efectivamente dicían algo así como que non encerraba e non acollía todos os seus principios, todos os seus desexos e todas aquelas finalidades a partir das cais se reunían en clave política. Bueno, cando isto sucede, en 1916-1918, Plácido Castro e Xoán Carballeira, pois efectivamente son aínda adolescentes, son rapaces, son homes, se o queren, entre 14 e 16 anos, que van gradualmente decantándose xustamente de maneira cada vez máis explícita cara a estas coordenadas. Pero beben, en todo caso, dunha tradición previa, igual que aqueles que botan a andar, caso dos irmãos Vilar Ponte, Lugris Freire, etc., digamos, beben de toda unha tradición previa. E esta é outra cousa que me gustaría aquí deixar moi claro, porque é a tradición de Plácido Castro, de Xoán Carballeira, e con absoluta modestia entendo que dos que estamos aquí na mesa e dos que estades, das que estades, dos que están e das que están aquí xustamente de frente escoitando, e é xustamente toda esa tradición que arranca no 1846 cos mártires de Carral e que efectivamente prosigue con aqueles e aquelas que dan lugar ao coñecido como Rexurdimento. Falo de Rosalía, falo de Murguía e de toda esa grande xeración, caso de Pondal tamén, etc., pasando máis tarde por Cabanillas, que fixan efectivamente no imaginario colectivo pois a existencia da nación. E xunto a existencia da nación outra serie de elementos, caso, por exemplo, da celticidade. E esas cuestións, nación, autodeterminación, que xa nese primeiro terzo, nesas primeiras décadas do pasado século, empeza tamén a estar moi presente no vocabulario patriótico galego, celticidade, etc., son elementos que están presentes tamén nos artigos de Xoán Carballeira e Plácido Castro, e que unen en consecuencia, digamos, as dúas figuras. Sobre todo no caso de Plácido Castro, a referencia á celticidade, non? Supoño que tivo que influir en grande medida en Plácido Castro e a este respecto e a entroncar con esa celticidade, co que era a orixe céltica da Galiza, cuestión que centralmente socializa e asenta, digamos, no plano historiográfico e non só Manuel Murguía a escala galega e dai en diante, pois por Europa adiante, que decía, para o caso de Plácido Castro tivo moito a ver o entroncar con esta cuestión, con este conceito, etc., o propio feito de, en 1908, marchar coa familia justamente para Glasgow, non? Para Escocia, porque efectivamente aló pois efectivamente observa pois o paralelismo que hai coa propia terra, co propio país de orixe, non? E así tamén, digamos, entra e rompe con forza a propia realidade irlandesa, entre outras, non? Que despois vai engallolar tamén en grande medida a outro veterano, xa de inicio das Irmandades da Fala desde o 1916, como Castelao, que será unha figura tamén de referencia para ambas figuras, o caso de Xoán Carballeira e de Plácido Castro. Efectivamente, falar de Irlanda tamén nos remite a unha outra conmemoración, que é justamente a do 24 de abril de 1916. Estamos falando justamente do alzamento ou levantamento de Pascua, verdade? Que vai ter grande importancia e grande relevo nese nacionalismo que emerxe nos inicios, na primavera concretamente, a altura do 18, concretamente de maio de 1916, aquí no país, nesa forma das Irmandades da Fala e que logo vai seguir moi presente a partir justamente do 18, da primeira Asamblea Nacionalista, etc., etc., etc. Si un sigue as páxinas da nosa terra, efectivamente, como voceiro que adopta aquel galeguismo, aquel nacionalismo galego a partir do seu nacimento xa en novembro, concretamente, de 1916, e ve as primeiras páxinas da nosa terra, vai observar como isto está moi presente. Irlanda
efectivamente vai ser unha referencia que vai ser tomada por ambos, por Xoán Carballeira e polo propio Plácido Castro, como nación a que seguir nos pasos que efectivamente foi dando. Na nosa terra está isto condensado nos editoriais e mesmo nos artigos, non particularmente polo que eu observei de Plácido Castro e de Xoán Carballeira, mas sí, por exemplo, en El Pueblo Gallego. O levantamento, o alzamento de Pascua, que é efectivamente un levantamento popular con apoiatura dun exército tamén popular irlandés, vai actuar como actuara o 1846 aquí na Galiza, digamos, como elemento remoto a partir do que exixir efectivamente reivindicar pois o que é, no caso irlandés, con figuras, por exemplo, como James Connolly, a independencia de maneira plena e de maneira explícita. Sin ningún tipo de dúbidas se reclama, e o fai Xoán Carballeira tamén e o propio Plácido Castro, a soberanía plena e independencia para o noso país. Entendendo que efectivamente toda nación, todo grupo humano diferenciado, efectivamente debe reclamar para sí e para defender os seus intereses a todos os niveis, pois efectivamente o grau de soberanía que pode dar lugar á defensa desos intereses obxectivos. Entre as diversas preocupacións que aparecen reflectidas nos textos, nos artigos, discursos, etc., de Xoán Carballeira e do propio Plácido Castro, pois efectivamente vai estar todo referido tamén a un ensino propio, a unha educación monolingüe mesmo en galego, cousa que a día de hoxe parece moi moderno, pero claro, realmente unha reivindicación coa que levamos máis de 100 anos. Aí nese sentido hai que repensar o país tamén e vermos onde estamos, porque isto de estar durante centos de anos, xa vamos coa primeira centuria, non sei se seguiremos unha segunda, se aguantará o país como tal, a lingua, etc., pero claro, estar así sistemáticamente con esta reivindicación sin dar lugar, digamos, a grandes avances, e os poucos avances que se deron casi veñen máis de fora que de dentro. Me estou a referir concretamente á Xunta Preautonómica, a autonomía e toda esta cousa que se di que ten como elemento remoto que foi o plebiscito da autonomía do 1936, o 28 de xuño e demais. Hombre, se realmente a autonomía na que vivimos tivera como referencia e como espello no que se mirar o que foi todo o proceso soberanista do primeiro terzo do século XX, aseguro-vos que hoxe Galiza era un Estado libre. Ni máis ni menos. Vayamos novamente desde este tempo autonómico para atrás. Plácido Castro, Xoán Carballeira prácticamente coincide, igual que a data de nacimento, o 1902, coincide tamén que cara ao 25-27 comezan a organizarse no que é a fase final das Irmandades da Fala. Cal é o discurso das Irmandades da Fala e, en consecuencia, que debates hai detrás destes discursos a finais da década dos anos 20 no noso país e no Estado do que facíamos parte? O Estado republicano español. Bueno, pois, arredor xustamente da soberanía para Galiza, o dotarse Galiza dun aparello estatal propio. A autonomía, sí, pero non na clave na que hoxe, ata hai pouco tempo, Manuel Fraga mesmo, reclaman algúns isto da autonomía. A autonomía realmente, se se dan conta, se vos dades conta, terán reflexionado moitas veces, é un termo que cada vez ten menos contido, e no político, e mesmo no administrativo, xurídico, político, etc. Autonomía, que significa isto? Sin embargo, se falamos de independencia ou se falamos xa estrito senso de modelar o grupo humano diferenciado do que facemos parte ou calquer outro no planeta de tantos que existen e que non teñen isto forma, digamos, xurídico-política administrativa, se falamos de Estado, dun Estado propio, nos entendemos, non? Bueno, pois efectivamente isto é un tema, é unha cuestión e un debate alrededor disto moi pouco moderno. Isto xa está nos textos, nos artigos, nos discursos, nos debates da época de Plácido Castro e de Xoán Carballeira. Xustamente neses finais da década dos 20, cando efectivamente comezan a súa militancia explícita no que van ser as Irmandades da Fala, estes dous persoeiros galegos, efectivamente, se está a dar o final do que foi a dictadura de Primo de Rivera, non? 1923-1929. A respecto a isto, farei aí unha pequena paréntese. Se un mira o século pasado e a historia de España e
en consecuencia a nosa, porque nos vemos arrastrados por a inercia histórica de España, pois efectivamente observamos como hai unha concatenación de dictaduras. Observamos como inicios do pasado século está capitaneado políticamente pois polo que viña a ser o turnismo, non? Aquelo de Cánovas, Sagasta, tanto monta tanto, bueno, toda esta cousa, non? Tan española por outra banda. Ten moito a ver con isto do bipartidismo, non? Que polo menos ata non hai moito tempo imperaba, non parece que vaya daqui en diante imperar moito máis, pero bueno, ainda está presente, non? Isto de dous grandes partidos, etc. Ben, a cuestión é que despois do turnismo, quase de inmediato, observamos como se dá esa dictadura no momento no que Plácido Castro e Xoán Carballeira apenas teñen 12, 14 anos e empeza a plantexarse a posibilidade da descentralización do que viña a ser o Estado español, o que viña a ser entroncar co cantonalismo, non, da Primeira República, non? 1873-74, e como efectivamente naquel 1873 se debate no Estado español, ni máis ni menos, concretamente no Parlamento, nas Cortes españolas, un documento que non deixa lugar a dúbidas: Constitución para o futuro Estado galaico, 1873. Bueno, pois eso se recupera cando Xoán Carballeira e Plácido Castro están pois prácticamente nos 12, 13, 14 anos. Bueno, eso motiva en grande medida que o exército español dé lugar a un golpe militar que acaba fraguándose finalmente nunha dictadura que é a de Primo de Rivera, Miguel, o pai de José Antonio. 1923-1929, 6 anos de dictadura. E nese tempo, no final, xustamente, desa dictadura, dicíamos que cando, cara, 25, 26, 27, Plácido Castro e Xoán Carballeira van militar xa de maneira explícita, concretamente no nacionalismo galego. Concretamente, Plácido Castro, nese momento, está xa trasladado en Londres e vai comezar gradualmente coas súas colaboracións en xornais como El Polvo Gallego e Informaciones, así como en publicacións próximas ás propias Irmandades da Fala, das que de inmediato vai participar, caso dar xa referida a nosa terra, voceiro propiamente as Irmandades da Fala, e inmediatamente despois céltica, non? E isto xustamente coincide cando efectivamente Xoán Carballeira xa viña xustamente de profesionalizarse, non? No que viña a ser o xornalismo e particularmente se centraría pois nesa publicación El Polvo Gallego, onde compartiría planas co propio Plácido Castro, non? A mí non me consta nesa altura, non sei se na Fundación Plácido Castro co epistolario que podan ter, pero non me consta que nese momento xa se coñezan por cruce, por exemplo, de cartas. Pero sí, en todo caso, se recoñecerán por escrever os dous, efectivamente, Plácido, non? E Xoán Carballeira na propia nosa terra. E seguramente as simpatías se terán dado. Eu xa digo, non sei, e despois falarei con Xulo Ríos para averiguar se hai ou non dese momento cartas igual cruzadas entre Plácido Castro, Xoán Carballeira, etc., porque se así me gustaría incluir algún tipo de parágrafo no que vai ser o documento final que van poder vostedes ler grazas á Fundación Plácido Castro, mas o que sí que está claro é que nese momento, insisto, sí que hai esa coincidencia, pero é que hai unha coincidencia con outros e outras que van ser centrais nesa remodelación e reorganización do galeguismo, do nacionalismo galego, que vai significar o paso das Irmandades da Fala ao que vai ser o Partido Galeguista. Dicíamos que no ano 25-27 xa vamos ver aos dous, Xoán Carballeira e Plácido Castro, activos das Irmandades da Fala, nese final do que vai ser a propia historia das Irmandades da Fala, en canto que, en decembro de 1931, as Irmandades da Fala desaparecen por reconversión xustamente no Partido Galeguista. Por que hai esa reconversión? E isto é central para volvermos aos debates do momento. E é o seguinte: efectivamente, no final do que é a dictadura de Primo de Rivera, albíscase que a posibilidade da irrupción dunha nova república, da segunda, logo daquela primeira que decíamos do 1873 ao 74, era posible esa irrupción e que nesa posible irrupción republicana, dese cambio, digamos, de ciclo político, pois que efectivamente o nacionalismo galego tiña que estar absolutamente posicionado, digamos, situado en postos de vantaxe e
que iso significara que o país como tal, a partir dunha organización propia, tivera o maior número de representantes naquelas cámaras de representación onde efectivamente o país poidera efectivamente verse representado e onde o país vira os seus intereses efectivamente en debate. As Irmandades da Fala non son un partido político. Xoán Carballeira e Plácido Castro non fan parte, en consecuencia, nese momento dun partido político nacionalista. Fan parte dunhas irmandades, dunhas loxias, prácticamente, poderíamos dicer, en clave masónica, que efectivamente, a partir do común denominador da lingua, da reivindicación do idioma propio, do ensino no idioma propio da Galiza, etc., reivindica a súa personalidade nacional, procura unha representación institucional o maior posible e aquí entra a figura de Plácido Castro, sobre todo a partir do tempo do Partido Galeguista de maneira sobranceira, ver internacionalizado o noso país, ver internacionalizada a nosa nación, ver recoñecida a nosa nación, Galiza como tal, efectivamente no marco internacional, comezando por Europa. Imos velo agora de seguido. E nesa orde de cousas, entre o 29 e o 31, os nacionalistas, as Irmandades da Fala, e os seus cadros, incluídos aqueles todos cos que coincidirán en El Pobo Gallego e as súas páxinas, Xoán Carballeira e Plácido Castro, caso de Castelao, caso de Alexandre Bóveda, caso dos Vilar Ponte, Antón e Ramón, caso do Otero Pedrallo, etc., efectivamente debaten sobre a reorganización dese nacionalismo, dese galeguismo. E Plácido Castro e Xoán Carballeira aí están presentes. A primeira aposta vai ser a creación xunto a republicanos de certa sensibilidade galeguista, que non soberanista, que non independentista galega, da Coruña, capitaneados concretamente por Casares Quiroga, pois vai ser a aposta, decíamos, pola Organización Republicana Gallega Autónoma. Organización Republicana Gallega Autónoma que vai ser primeiro, a aposta daqueles que deran lugar ás Irmandades da Fala, máis, por certo, sen facer desaparecer as propias Irmandades, pero sí que vai ser esa aposta para traballar institucionalmente no cambio de ciclo, no que se aveciñaba nese tempo pré-republicano, para tentar que a Galiza tivera pois a máxima representación en concellos, no Parlamento Español, etc. Mesmo nas diputacións. Que acontece? Casares Quiroga e aqueles republicanos da Coruña de sensibilidade así galeguista, parece que algo máis galeguistas que Manuel Fraga, pero quizáis non moito máis, si moi interesados e Casares Quiroga cabeza en brillar en Madrid, na Villa e Corte, este complexo de inferioridade que reina tanto, ten moito que ver co concepto de colonia, insisto, que traía a colación o propio Plácido Castro e demais. Aí ten moito que ver o propio ensino colonial e como efectivamente se infire no que é a mocidade, pois ese complexo que decíamos de inferioridade frente á capital española, Madrid, etc. Isto, lembremos que viña a ser, en todo caso, pois as provincias, a fin de contas o satélite dese epicentro madrileño da Villa e Corte, etc. Entón, chamado por ese forte desexo de ser alguén onde se entendía que estaba o epicentro daquele tempo en clave española, Casares Quiroga estaba máis preocupado e os seus en facer carreira brillando justamente alá en España, concretamente en Madrid. E isto efectivamente foi o que significou que gradualmente a orga non servira aos intereses que efectivamente de inicio eran efectivamente os das Irmandades da Fala, os intereses tantas veces nomeados por Plácido Castro e que logo detalladamente poderán ler no documento facilitado pola propia Fundación Plácido Castro, as distintas reivindicacións no relativo ao idioma, a unha economía, a un banco galego e tantas outras, pois efectivamente non estarían por parte da orga como necesidades e reivindicacións para o país salvaguardadas, xa digo, por esta organización. E a partir de aí, e menos mal que por fortuna as Irmandades non se fixeran, digamos, desaparecer a hora de integrarse a maior parte dos seus cadros na orga, menos mal, as Irmandades da Fala aínda estaban presentes, Plácido Castro e Xoán Carballeira aínda estaban efectivamente nas propias Irmandades, e é cando deciden a creación do que vai ser justamente o, permítanme así decirlo, glorioso Partido Galeguista de Bóveda, de Castelao, de Plácido Castro, de Xoán Carballeira, Víctor Casas, Ángel Casal
Abad, María Miramontes, Elvira Bao e tantos outros. Efectivamente, distintas irmandades organizadas en distintas localidades e xa pequenos partidos políticos en clave nacionalista que foron originados nese final da década dos anos 20, inicios dos 30, antes do propio 31, polo país adiante, caso do Grupo Autonomista de Vigo ou do Partido Galeguista de Pontevedra, que era de ámbito provincial e estaba capitaneado por Pedro Asanta e por Alexandre Bóveda, se reunirán e efectivamente en decembro de 1931 en Pontevedra, cidade, darán lugar ao que coñecemos como Partido Galeguista. E dese Partido Galeguista tomarán as rendas, en grande medida, aqueles da xeración de Plácido Castro e de Xoán Carballeira, que son os mesmos da xeración xustamente de Alexandre Bóveda, ou de Álvaro de las Casas, aquel que efectivamente logo optara por outras vías, lonxe efectivamente do nacionalismo galego e mesmo traballando para os servizos de inteligencia do Estado español, como eu demostrei hai 10 ou 12 anos naquela biografía que escribín sobre a materia, que se teñen interés en lela, está na editorial Galaxia. Esa realidade que hoxe existe tamén existía daquelas. Álvaro das Casas, efectivamente, sería membro fundador do Partido Galeguista e estaba en nómina daquela realidade, pero viña dos anos 20 xa, de todos modos, non hai sorpresa ninguna, polo menos para quen ten estudado a fondo esa controvertida figura. Plácido Castro non, Xoán Carballeira tampouco, Castelao tampouco, Alexandre Bóveda tampouco, non traballarían ningún destos para os servizos de inteligencia nin de información do Estado español. Xoán Carballeira, efectivamente, se entregaría con estes que acabo de citar ao que será a campaña central daquel nacionalismo galego, con Plácido Castro e outras e outros que podíamos aquí citar abondosamente. E é que, efectivamente, a tarefa central dentro do que vai ser o tempo que a partir do 14 de abril de 1931 vai imperar, é dicir, inmediatamente uns meses antes de crearse o Partido Galeguista, é dicir, a Segunda República, a tarefa central vai ser a de xa conquistar un Estado galego, un Estado para Galiza, un Estado para procurar o maior benestar posible para a nosa sociedade, non? Donde, insisto, se fala da necesidade dunha banca galega, da igualdade legal entre homes e mulleres, que até momento non existía. Até 1933 as mulleres no Estado español non votaban, infelizmente, máis dun 50% da sociedade española daquela altura, tamén da galega, están excluídas do xogo político, e xa desde os tempos das Irmandades da Fala, desde o propio 1916, reclama o nacionalismo como movimento especialmente moderno naquela altura, en terminoloxía da altura, nova política era o que representaban frente á vella política, e seguiron, e o nacionalismo sempre seguiu prácticamente a todos os nosos días representando iso, tan moderno como reclamar para Galiza un Estado propio e reivindicando a igualdade legal e civil entre homes e mulleres. Bueno, pois ese legado que ven xa do tempo das Irmandades, efectivamente o Partido Galeguista o recolle. E o Partido Galeguista pois vai ser o buque insignia xa partidario do que foran as Irmandades da Fala. Algunhas, e además especialmente significativos dos que integraran as Irmandades da Fala, mesmo foran fundadores, se arredarían, se separarían das propias Irmandades da Fala. O caso de Xaime Quintanilla, militante do Partido Socialista Obrero Español, galeguista fondamente, e secretario das Irmandades da Fala, fundador, cofundador en Ferrol. Mais, xa digo, Xaime Quintanilla non seguiría, digamos, no que acabaría sendo esa remodelación do nacionalismo organizado, pasando pola orga entre medias, e que acabaría dando o Partido Galeguista. Plácido Castro, sí. Xoán Carballeira tamén. E seguirán até o 1936 diante do golpe militar reaccionario do 36, militando en favor de recoñecer a Galiza como nación, como grupo humano diferenciado, loitando xustamente por un Estado propio, etc. E entre o 31 e o 36, que acontece? Onde están? En que participan Plácido Castro e Xoán Carballeira e as súas e os seus camaradas da altura? As súas e os seus compañeiros do momento? Pois, tendo, digamos, como meta central a constitución dese Estado galego, esa autonomía con mayúsculas, pois efectivamente idean, a partir de decembro de 1931 e da constitución do Partido Galeguista, unha campaña
que seguiría a legalidade da Constitución española daquel momento de maneira milimétrica para conseguir para Galiza xustamente ese regime autonómico que, tal e como estaba naquela altura deseñado, está moi por riba do que hoxe efectivamente temos, non? E para o caso que nos ocupan, en apenas uns meses despois de organizar en aqueles o Partido Galeguista, dan lugar xustamente ao que sería a Asamblea de Concellos de Galiza pro Estatuto, aquelas que xustamente se desenvolverá pois no mes de decembro, entre o 17 e o 19 de decembro de 1932, é dicir, apenas un ano despois de conformarse o propio Partido Galeguista. E aí observamos como efectivamente tanto Plácido Castro, a través da prensa, como Xoán Carballeira, tamén a través da mesma ferramenta, e non só, senón socialmente, etc., van procurar socializar a idea de que a Galiza necesitaba contar con ese novo regime autonómico, co que eso significa e significaba naquela altura, facendo efectivamente unha e outra volta, guiños, a iso do Estado galego. Entre tanto, naquel 1932, pois efectivamente viña de tomar eco o que na práctica acaba levando ao que será o plebiscito de 1936, que tiña que terse desenvolvido, por certo, no 1933, é dicir, meses despois da propia Asamblea de Concellos. Por que motivo? Porque na Constitución española efectivamente se marcaba que para conseguir ese regime autonómico de semi-independencia en relación ao propio Estado español e avanzando cara ao que era o programa máximo expresado por Plácido Castro, Xoán Carballeira, Castelao, etc., que era aquilo de crear unha confederación ibérica, verdade, de nacións libres, pois efectivamente na Constitución española se falaba de que o primeiro paso que había que dar do ponto de vista popular político, administrativo, no momento, era reunir as cámaras municipais, aos concellos, para que estes expresaran se estaban ou non polo labor dese novo regime. E, efectivamente, máis de 3/4 partes dos concellos galegos, hoxe imposible, din sí a un estatuto de autonomía, co que eso significaba un estatuto de autonomía a partir dun proceso capitaneado por Plácidos Castros, por Xoán Carballeira, por Castelaos, por Alexandres Bóveda, Marías Miramontes, Elviras Bao, etc., non? E, efectivamente, máis de 3/4 partes, concretamente, se non me falla a memoria, de 319 cámaras municipais que compuñan a Galiza daquela altura, concretamente, 230 din sí naquel mesmo acto a ese novo regime. E a un articulado estatutario que se debate e se aproba ali. E boa parte das restantes, e que non enviaran representación a aquel encontro, din tamén sí, en posteriores datas, a través de telegramas, aquel proceso e aquel articulado estatutario. En consecuencia, o que tocaba era, de inmediato, xustamente pasar a desenvolver un plebiscito onde xa o pobo, non a través de representantes, senón cada quen da súa man, votar se estaba a favor diso ou non. Estaba a posibilidade de seguir como estaban, estaba a posibilidade de as mulleres seguir sin votar, estaba a posibilidade de que o Estado español seguir importando carne desde Uruguai conxelada e que se arruinara o agro galego e tantas outras cousas, O sea que había unha e outra alternativa, pero resulta que as cámaras municipais din sí desa maneira e previsto como estaba, como decía, o plebiscito de autonomía concretamente para novembro de 1933, o novo goberno español, que concretamente logo das eleccións de novembro daquel mesmo ano, do 33, irrompe na historia do Estado español capitaneado pola Confederación Española de Derechas Autónomas, CEDA, interrumpe o proceso. Así de democrática é efectivamente a política española e o seu goberno naquela altura en particular. Se interrumpe efectivamente aquel proceso en favor da soberanía de Galiza e efectivamente, igual que acontecera no tempo das Irmandades da Fala, capitaneado o tempo do 23 ou 29 por Primo de Rivera, as Irmandades da Fala
léase naquela altura xa, o nacionalismo galego se ve totalmente censurado, se ve prácticamente na clandestinidade, a nosa terra censurada por sistema, pois algo moi parecido vai acontecer entre novembro do 33 e febreiro do 36. Que é o tempo capitaneado, como decimos, pola CEDA, e no que efectivamente nunhas durísimas condicións efectivamente se van ter que mover aqueles militantes galeguistas, aqueles militantes do nacionalismo galego. Pero aquel 1933, en todo caso, é o mesmo ano no que, meses antes de irrumpir a CEDA, concretamente Plácido Castro, por mandato do Partido Galeguista, acaba vendo cumprido o seu soño e o de tantas e tantos, que era que xustamente a Galiza fora recoñecida internacionalmente como unha nación europea. Concretamente sería no 9º Congreso de Nacionalidades Europeas, que se celebrara en Berna, e cando efectivamente aló se presenta Plácido Castro co que sería o texto aprobado da mao do partido e que poderíamos ler días despois en el povo gallego, efectivamente se recoñeza o noso país como nación europea. Non? Naquela declaración institucional que ten editada a propia Fundación Plácido Castro noutrora xunto a outras entidades, se diría, ni máis ni menos, e compre lembrar, o Partido Galeguista, Partido Nacional dos Galegos, representado no Parlamento Español polos deputados Otero Pedrallo, Castelao e Suárez Picallo, declara solemnemente que conta con máis de 2 millóns de almas e habita a totalidade do territorio de Galiza. É unha nación ben definida que se diferencia claramente dos outros povos que habitan España. A súa orixe, a súa historia, o seu idioma e os seus costumes xustifican esta diferenza dunha maneira absoluta. Bueno, pois que estas palabras resonaran efectivamente en Berna naquel 9º Congreso das Nacionales Europeas se lle debe ni máis ni menos a Plácido Castro. E se lle debe en grande medida a Xoán Carballeira a difusión que isto tivo, entre outros medios, por exemplo, no propio pueblo gallego. Podemos falar de outros. En todo caso, observamos como uns poquiños meses despois de que isto aconteza en Berna, entra, como decíamos, a CEDA, Confederación Española de Derechas Autónomas, aí a gobernar no Estado español, na presidencia do goberno, e todo aquel proceso soberanista se ve absolutamente interrompido. Será xustamente a partir de febreiro 36 que se relance aquel proxecto. E, entre tanto, o propio Plácido Castro foi xustamente no que acababa de realizarse como terceira asamblea do Partido Galeguista o militante máis votado xustamente para as eleccións executiva do propio partido, que lideraba particularmente Alexandre Bóveda xunto a Castelao. Ni máis ni menos que 1.654 afiliados votaran a favor xustamente da candidatura para a executiva do propio partido en favor, dicía, do propio Plácido Castro. Digo por ir vendo así en volume unha e outra figura e penso que debo de ir rematando. Bueno, pois chegamos efectivamente, xa que se refería á conferencia como Plácido Castro e Xoán Carballeira, Plácido Castro e os debates do seu tempo, digamos que o tempo que une aos dous remata prácticamente no 36 e 37. Plácido Castro, até o ano 67, se non me falla a memoria, vive, pero xa non é o tempo de Xoán Carballeira, de tal maneira que o tempo que comparten remata justamente naquel 1937, cando efectivamente o propio Xoán Carballeira, xa alcalde de Bueu, efectivamente será detido por defender a democracia, a república e a liberdade da Galiza como nación europea, etc. E unha vez detido, confinado, como saben, na illa de San Simón, até que finalmente no ano 1937 sería asasinado. Para o caso de Plácido Castro, estamos falando dunha persoa que, se non me falla ahora a memoria, no 1940 é inhabilitado concretamente a 15 anos para exercer a súa profesión como docente en particular, non? Inhabilitado para o desempeño de cargos públicos. De cargos públicos. 8 anos de desterro
e unha multa de 25.000 pesetas da época. Que se di pronto, 25.000 pesetas concretamente de multa. Das maiores multas naquela altura, en 1936, 25.000 pesetas, das maiores multas xunto, segundo teño estudado, a do propio Otero Pedrallo. Non é casual, por certo, e non quero rematar a conferencia sin comentar isto, que a ambas figuras se lles aplicara unha multa tan elevada para aquela altura. Ambos, efectivamente, facían parte, diríamos, non, de familias acomodadas, representaban a un segmento social que probablemente nunca atos nosos días volveu outra vez a enganchar co nacionalismo galego, probablemente por toda a experiencia do 36, do que foi a dictadura, do que foi a eliminación física de miles de persoas e o que eso significou e como quedou no imaginario colectivo instalado. Pero, en todo caso, hai que lembrar que cando estes galegos, galeguistas, nacionalistas galegos, podían efectivamente ter xogado o mellor postor, non o fixeron. E que efectivamente algúns, caso de Xoán Carballeira, pagaron mesmo coa súa vida, igual que o caso de Alexandre Bóveda, de Víctor Casas, Ángel Casal, etc. Entrarei en maior debate, noutra serie de debates, noutra serie de cuestións daquel tempo, daquela altura, xustamente, como dicía, no texto que habilitará a propia Fundación Castro, Plácido Castro, perdón, e que agardo sexa do seu interese. Pola miña banda, e supoño que aberto non a que haxa un diálogo aquí no propio auditorio, foi un placer estar aquí e desenvolver esta conferencia. Un placer, gracias. Bueno, moitas gracias, o da historia xa por si non, si é unha historia tan contundente, tan cercana, tan próxima, tan actual, non, eses debates non te chaban, bueno, agora estamos en situacións bastante similares, non? Bueno, non sei se queredes facer algunha pregunta. Como Plácido Castro ata o 30, que eu saiba, non regresa a Galiza xa de maneira definitiva, non sei se no tempo inmediatamente previo ao 30, igual xa tiveran a oportunidade de coñecerse, si que me consta do 30 en diante, en todo caso, pero sería interesante saber igual xa do 27 ao 30, non? Se hai efectivamente ese coñecimento de ambos persoalmente, non? Eu creo que nese período é bastante improbable que se coñeceran persoalmente porque Plácido pasaba a maior parte do tempo no Reino Unido, non? El empezou a estudar con 6 anos nun colexio interno en Scarborough, despois estudou en Glasgow e despois pasou a Londres. El realmente o único tempo que pasaba en Galicia era a época do verán, épocas de vacacións, paraba fundamentalmente na Coruña e Corcubión, onde estaba a súa familia. Podería ter vido a Vigo, posiblemente, pero eu creo que naquela época os desplazamentos eran un poquinho máis complicados. El pasaba pouco tempo na Coruña. Eu o vexo nesa época bastante improbable. Si, obviamente, se coñecían, líanse e incluso discutiron a través dos seus propios artigos sobre a política de alianzas do galeguismo, sobre o futuro da lingua galega, etc. E despois dos anos 30, penso, foi cando Xoán Carballeira pasou a formar parte do Consello de Redacción do Pueblo, e Plácido colaborou co Pueblo durante moitísimos anos, desde o 27, creo recordar, tiña daquela 25 anos, cando empezou a escribir as crónicas desde Londres, informando da política británica, informando da política irlandesa. Visitou Irlanda, foi o único galeguista da súa xeración que creo que chegou a pisar Irlanda de verdade, inda que moitos falaban dela, pero eu creo que entre eles, máis alá de lerse, de coñecerse, de simpatizar e de ter moitas ideas en común, dubido bastante de que chegaran a ter un contacto directo. Epistolario a nos non nos consta, porque despois da detención e entrega de Plácido, creo que aí no caso de Plácido, a familia, que tiña moito poder económico na zona de Corcubión a Coruña, negociou a través dun familiar próximo que tiña un cargo importante na Falanxe a entrega para que non o matara, porque ele estivo nos primeiros anos escondido en Musía.
Por eso, o ano pasado, fixemos a conferencia anual precisamente en Musía, non? E cando foi o Consello de Guerra e o condenárono a 8 anos de desterro primeiro a máis de 100 kilómetros de Musía. Foi nese momento cando el se desplazou realmente a Vigo, e en Vigo estivo vivindo moitos anos no grupo de Don Paco del Riego, dos Álvarez de Plázquez, etc., hasta que finais dos 40, primeiros 50, inicia outra vez o exilio a Londres para traballar na BBC, non? E claro, nesa época xa Xoán Carballeira xa fora executado na Caeira. Por lo tanto, as posibilidades creo que de que coincidiran físicamente son bastante remotas. A nivel epistolario, nos desde logo non nos consta ningún tipo de comunicación entre eles, en parte porque moito de todo o material que tiña a familia perdeuse nos diferentes traslados de Corcubión a Coruña, de Coruña a Musía, de Musía a Vigo. Moito do material que tiña en Vigo estivo vivindo primeiro na Rúa Lepanto, despois na Rúa Reconquista. Cando se marchou ao Reino Unido, gran parte de todo o material que tiña, desde mobles, en fin, libros, foron repartidos entre os seus amigos, entre eles os propios Álvarez de Plázquez, que aínda conservan algún material, non? Pero, bueno, aquela foi unha época moi convulsa, moi desordenada, e era realmente moi difícil que puideran conservar aqueles documentos. Ahora recuperamos algunha cousa, por exemplo, de epistolario con Seoane, que está na Fundación Seoane, e na Penzola en Vigo non se atopa gran cousa de comunicación epistolar, nin con Carballeira, nin con moitos outros galeguistas daquel tempo, non? Aínda que ele, efectivamente, os coñecía moitos. No caso das Irmandades da Fala, foi presidente das Irmandades da Fala da Coruña, non? E foi unha persoa destacada naquele grupo, naquele momento, non? Bueno, sí, claro, como a vida de Xoán Carballeira rematou como rematou, sen embargo a de Plácido continuou. Comentaxe xa o de estar en Vigo, o de fuxir obligadamente para Londres e traballar na BBC. Eu tinha entendido que ali lanzou as ondas de radio as primeiras palabras galegas que se puideron escoitar. Foi... Contanos un pouco deso, non? A mí me parece trascendente, non? O carácter... Para completar isto que comentabas desa teima de internacionalizar o reconocemento de tal, non? Que a través da conferencia esta de povos europeos, pero tamén despois cando seguiu desenvolvendo a súa labor periodística na BBC, non? Sí, incluso neses artigos que comentábamos do pueblo gallego dos anos 30 foi o primeiro que chegou a falar dunha política exterior galega como tal. O concepto de política exterior galega nace precisamente de Plácido Castro naqueles anos, creo que foi no ano 32, xa antes da participación no Congreso de Nacionalidades Europeas, non? E foi sempre unha cuestión que estivo presente no seu ideario, no seu pensamento e tamén na súa acción política, non? Aquelo da Galicia célula de universalidade do Partido Galeguista, que tanto teimaran Bóveda e Todío, tamén participou dese proceso o propio Plácido, non? E no caso concreto de Londres, na BBC, a verdade é que o papel que desempeñou aí foi, penso que, moi importante, igual que o do Reimóndez e tantos outros, e despois de Plácido, Pérez Barreiro ou o propio Ramón Lugrís. A singularidade de Plácido nese caso é que non só participaba nos programas en galego e nos programas en español, sino que tamén participaba nos programas en inglés, porque o seu nivel de inglés era moi bo, porque, como decíamos antes, foi educado no Reino Unido, desde os 8 anos, era licenciado en filoloxía inglesa, tiña un nivel cultural moi alto, ainda que o nivel cultural de toda aquela xeración era moi alto, eran todos grandes humanistas, sabían prácticamente de todo,
Plácido en Scarborough foi educado con parte da familia real británica, era unha persona que coñeceu directamente a Chesterton, entre outros, tiña un gran coñecemento do teatro irlandés, fixo traducións moi importantes ao galego de grandes autores da literatura británica, irlandesa, galesa e escocesa, e, polo tanto, era unha persoa que tiña moito criterio e facía, por exemplo, unhas críticas teatrales estupendas en lingua inglesa, non? E esa é unha singularidade que o diferenciaba do resto das persoas galegas que estaban participando naqueles programas da BBC, non? Nos intentamos no seu día conseguir incluso algunha grabación, temos os textos de todos eses programas, moitos deles foron compendiados, por certo, por Antonio Raúl de Toro, irmán de Suso, pero non conseguimos ningunha cinta onde poderamos escoitar a súa voz, que é realmente unha pena. Fernando Pérez Barreiro, que estivo ali traballando con el, intentou en varias ocasións, pero gran parte deses archivos da BBC foron todos eliminados. Pero, foi unha época para el moi importante porque lle permitiu sobrevivir, porque gran parte do patrimonio familiar perdeuse despois da guerra. Hai quen fala, ainda que non hai probas empíricas deso, de que debeu entregar parte do patrimonio familiar, do patrimonio incluso daquel castelo que hai ali en Cee, a Asociación de Periodistas, etc., que foi un cambalache para, de alguna maneira, compensar o feito de que non se executara pouco despois da guerra, non? Entón, a súa situación familiar era unha situación bastante dura, pero con eses 15 anos de inhabilitación non podía traballar prácticamente en nada, e só cando pasaron os 15 anos el puido regresar outra vez a Galicia e empezar a exercer como profesor de inglés no Instituto Laboral en Vilagarcía. O traballo que lle serviu de base para que lle recoñeceran o título de profesor de inglés foi un estudo sobre as relacións poéticas entre Rosalía de Castro e Cristina Rossetti, que é un traballo que está inédito, está publicado na web da Fundación e o podedes consultar, non? Pero aí, sempre, incluso no momento en que el vivía en Londres, no momento en que estaba no desterro, etc., a preocupación por Galicia, os vínculos por Galicia, inda que non militara despois na reorganización do Partido Galeguista, estiveron sempre presentes, non o perdeu de vista en ningún momento. E incluso na época da dictadura, cando non podía escribir no Pueblo Gallego e escribía no Faro de Vigo, ou en La Noche, ou noutras publicacións, aínda que tiña que escribir en español, por exemplo, cando insertaba algunha das súas traducións, as traducións da poesía sempre eran directamente o galego. Nunca fixo traducción ao español. A edición das Rubaiyat é unha edición en galego, e a de todos os autores poéticos que traduciu son sempre directamente o galego. Precisamente esperamos este ano publicar un compendio de toda a obra traductora de Plácido, que é moi importante, está moi dispersa e posiblemente por eso tamén pouco valorada. Aí na entrada tedes precisamente unha edición dun facsímil do Grial de hai 50 anos, onde se publicou a traducción das Rubaiyat, e tedes tamén unha separata da publicación que premiara a Federación de Sociedades Galegas da Argentina en 1944, penso, que se publicou un par de anos máis tarde. Era ese compendio onde estaba Plácido, Tobío e Gurriarán. E creo que vai axudar moito a poñer en valor toda esa obra de traducción de Plácido, que é moi importante, como tamén a súa faceta de xornalista, que compartiu con Carballeira, e tamén, obviamente, a súa faceta política, que foi, sobre todo, moi importante na fase previa á Guerra Civil. Despois, obviamente, desapareceu forzosamente. Moi ben. Algúnha preguntiña máis? Senón, isto se nos estende moito, pero eu quería destacar que aquí o que fixestes probablemente foi prender unha mecha da curiosidade para que todos afondemos moito máis nesta figura que
eu recoñezo descoñecida, de feito entrei a coñecela gracias á proposta que fixestes de vir aquí, non? Aí fora, como ben decía, tedes un montón de material gratuito que agradecemos que se pone a disposición de todos nós e quizás rematamos o acto non sin antes decir que a partir deste momento temos que poner en funcionamento as tradicionais redes sociais, é dicir, cando nos vayamos a tomar a caña, cando estamos compartindo un cocido, pois comentaremos aqueles que están ao noso carón, manda truco o que tal aprendín outro día de Plácido Castro, da súa... que Plácido que... sí, Plácido Ramón Castro e tal, e Xoán Carballeira, que os dous escribían, poderemos hasta presumir, non? Cando poidamos contar a historia esta tan internacional, ilustrada, que toca tantas facetas, non? A de traducción, a do xornalismo, non? Para reventar tamén un poquinho esa idea que sempre está aí, non, bueno, o nacionalismo é reduccionista, non ve máis alá, non ten contacto co exterior, non? A figura de Plácido Castro pois ven a desmentir o que xa todos sabemos, pero bueno, que ás veces hai que sacalo. O sea que a Fundación, o Concello e tal, trataremos de darlle difusión a todo isto, está gravada, verá edición escrita, pero eu seguindo un pouco a idea que transmite Davila nas súas tiras, as redes sociais, a parte dos Facebook, Twitter e demais, siguen sendo ese contacto coa veciñanza e cos amigos, e nada, agora cando salgamos a comentar esta historia que é o mellor xeito de espallala. Gracias polo esforzo de asistir, de escoitar isto. Gracias á Fundación, gracias ao Xío, sobre todo esa pasión que pos, que a que fai que un este atento full time, que dirían os outros, e nada, a ver se nos animamos a seguir isto e nos vemos na próxima, quen sabe onde organicedes, se carra nos animamos a ir. Gracias a todos e a vos tamén.